Imos falar de cine e de series de televisión. Non sei que vai máis pesar hoxe en estas crónicas cínicas que abrimos como todos os martes en Radio Culleredo na nosa terraza con Fernando San Pedro. Que tal, Fernando? Moi bons días. Hoxe, ademais, llevemos as caras. Que tal, moi bo día? Moi bons días. Sí. Hoxe é que teño cousas moi profundas que decir, entonces hai que dicirlas cara a cara, claro, aquí no micrófono. Aquí non por teléfono. Hai que concentrarse na mesa, diante do micro, e pensar moi ben o que se di, non facer como sempre, que non se pensa moito. Bueno, os deberes os fixeche. Home, sí, sempre se ve algunha cousiña, non? Millores ou peores, pero sempre hai cousas. E das deberes que fixeche, merece a pena recomendar algo? Ou van a ser todo notas negativas? Non, home, non. Pode ser todo, como decía Van Gaal, pois sempre positivo, nunca negativo, non? Sí, é verdad. Entón, pero aquí non somos ese tipo de programa que dá ben, que hai en outros medios, non? Non, aquí damos caña, Por eso. Aquí, a ver, creo que é un pouco a misión de dos críticos, entre comillas. Aquí somos... Non, críticos sí, aquí sí, somos críticos. Pero non no sentido periodístico, non? Sabes que noto eu, que xo teño dito moitas veces, aparte de, eu, por exemplo, un tema de cine español que sempre estou a defensiva, non? E ás veces non teño razón, pero é certo que no audiovisual moderno como que o nivel non é como hai décadas. O cine, casi todo o que viña era bo. De uns anos, de unhas décadas para aquí, xa non tanto. Aparte que hai moitísimas máis producións. Sí. E é máis fácil de que en tanta cosa, pues, haxa menos cousas boas, non? Canto máis cantidad, é máis difícil que haxa igual de calidad, non? A ver, o cine, exceptuando o americano, que aí sí que hai de todo, en todas as épocas. Pero tamén hai bastante porcallada, Sí, joder, claro que sí. Perdón pola expresión, pero bueno, cosa que non vale, vamos. Pero, a ver, o cine americano é o que domina o mundo en todas as épocas, desde fai 100 anos, pois sempre houve todo tipo de xéneros que se cultivaron, pero tamén sempre houve que ir un pouco a rebufo das modas imperantes en cada década, en cada tempo, non? Entón, claro, se eso pasa en Estados Unidos, os demais países que non teñen unha industria audiovisual tan potente, teñen que pensar tamén, sobre todo, en que o que demanda o tipo de público nese momento. Agora, nesta década dos 20, que xa cruzou o seu ecuador, pois, bueno, hai que se está notando, particularmente no cine español, eu estou notando, que hai unha certa tendencia a volver ás comedietas bobaliconas, que se facían pois nos anos 70 e nos anos 80, que sempre tuveron moito éxito en España. E non o digo solo agora polo recentísimo, polo actual éxito de Torrente, presidente, que non a vin, pero a verei. Ollo, eu non son dos que se mete con Segura. Non. Non, eu non me meto, pero non me gusta, simplemente. Bueno, eso a min tampouco ni me gusta, ni me interesan, a pesar desde que vin a primeira, Padre no hai máis que uno, e van 5 películas. Pero sí me parecen un tipo de produtos que son... Sí, nos reímos, pero son as películas máis comerciales españolas de cada ano. Sí. As de Pai non hai máis que un, e Torrente presidente está a piques de convertirse na máis taquilleira de todos os tempos. Decía Segura que cada vez que se saluda con Almodóvar, o decía medio en coña, medio en serio, que Almodóvar lle dice, sí, te fas uns taquillóns de carai, non? Dice, a ver por que eu non, non? Pois, faito mirar, Pedrito. A ver, o día que fagas unha película boa, ves e non lo contas. Bueno, a ver, malas non son. No, son peores algunhas. Tente que gustar o estilo. A min, por exemplo, Segura non me gusta, pero o público comulga con eso. Segura ao lado de Almodóvar é John Ford. Bueno. Billy Wilder. Eso daría para un programa monográfico, pero bueno. Billy Wilder ao lado de Almodóvar. Eso daría para un programa monográfico. Bueno, vamos a ver. Vamos ao lío, porque senón despois eu te lío e te lías ti. Resumindo, que eu estou notando esa certa tendencia a volta á comedia, que é un xénero moi difícil, quizáis dos máis difíciles, facer reír ao público, non? E bueno, pois hai que ir un pouco co signo dos tempos. A ver, o que non é moito de recibo, por exemplo, pois unha serie que imos a falar hoxe de producións españolas, xa que además fai tempo que non falábamos delas. É un pouco de vergonza allea,
pois unha serie como Vida Perra, que recén se acaba de estrear en Amazon Prime. A ver, é unha serie cun presuposto ínfimo, porque é un decorado bastante mal feito, que simula un canil, ¿no? Un pipicán, e donde confluyen diversos personaxes do barrio, prácticamente todos estereotipados, coa misión de facer gracia. En moitas producións españolas, pero isto levo ocurrindo dende os anos 60, que é o que fai gracia en España. O exemplo máis claro que eu poño sempre é Aquí no hai quen viva e La que se avecina, porque todos os personaxes, sí, nos podemos reír máis dunha vez, claro que sí, pero é que son tontos. É poñer personaxes tontos nas películas, cousa que non acabo eu de entender. Non sei, unha das mellores comedias da historia, por exemplo, por decir unha, é Con faldas e a lo loco, e aí non son personaxes tontos. Por exemplo, por decir unha. Ou 1, 2, 3, Viva Billy Wilder, xa que antes mencionei a Billy Wilder. Que estás poñendo exemplos de comedia de alto rango. Claro, sí, ou Un pez llamado Wanda, por decir unha, bueno, unha máis recente que ten 40 anos, pero sí, é que se me pides agora mesmo, mencióname 3 comedias da última década que pero sexan boas. Españolas ou americanas, é o mesmo, Igual ainda che encontro algunha española antes. No, por eso che digo que en xeral. Claro. Entón, bueno, eu estou notando unha certa tendencia, eso, nas producións televisivas, o que decía de Vida Perra é que é algo indigno, porque a pesar de ter un bo reparto, se pode decir, en líneas xerais, o omnipresente Carlos Areces, Fernando Tejero, Jordi Sánchez, falando de La que se avecina. Bueno, son vos actores e vos cómicos tamén. Bueno, hai menos Areces que nunca me convenceu. Teño bueno, que é moi recoñecer. particular. Non, cuidado, con respeto, non, pero non, sí, ten un pouco a manía o personaxe. Pero, bueno, a mí Jordi Sánchez me parece un actorazo de comedia. Sí. E, bueno, de comedia e non de comedia, cuidado. A mí me parece moi bons actores, e en esa serie que a mí non me gusta, aquí gusta moito, aquí o compañero Óscar Romero, a que se avecina e que non a quen viva, encanta. A mí non, porque é como esa comedia que dices ti, típico español, as miserias de todo o que hai, a España cañí, e aparecen aí. A mí nunca me gustou eso. Pero bueno, evidentemente en cada episodio pues pode haber un par de cousiñas. Bueno, pero a mala uva que teñen esas series e os guións sí que me gusta. Eso sí que me parece... A ver, pero bueno, son moi para todos os públicos, cousa que me parece estupendo, non? Pero vamos, o de Vida Perra, a ver, é que é terrible, de verdade, que hai que vela para creela. Aparte de non ter gracia, bueno, quitando un par de tonterías, é que é tan cutre, tan salchichera, que aparte, bueno... O sea, que recomendamos non recomendala. No. Pero, bueno, isto xa é un extremo do que non se debe facer na comedia actual, non? Sobre todo na española. E logo hai dúas películas tamén de recente estrea, que xa as vin, dúas películas que, bueno, unha é unha comedia seria, digámoslo así, e outra, bueno, un dramedia, intenta imitar estes dramedias que fan moitas veces os americanos, non? Sí, porque xa sabemos que os escandinavos non teñen sentido de humor ningún. Non fan todo un drama. Entón, e outra, pois é unha comedia máis alocada, que intenta xogar tamén un pouco co slapstick, pero bueno, ambas as dúas patinan enormemente. Unha delas, digamos, a máis culta, a que ten máis enjundia, é 53 Domingos, a nova película de Cesc Gai, director do que, por outra parte, bueno, a mí ten certa querencia por facer películas moi teatrais, non? Non o facía eu facendo comedia, fíxate. Sí, non é a primeira que fai, xa, non sigo moito a Sesgai, non? Pero... Pois, si, mira, de feito, é o que iba a decir, que, pois creo que do 19 ou do 20, unha das súas películas, tamén así moi teatral, con matrimonios, drama, comedia, nun escenario único, con un reducido número de protagonistas, pues sentimental,
é unha película súa de 2020, que é unha adaptación, ademais, dunha Pero obra... se está estreando agora, non? Espera. É unha obra de teatro, é unha adaptación dunha obra de teatro do propio Ses Guy, que se chama Los vecinos de arriba. Bueno, a versión cinematográfica é sentimental. E, bueno, pues, un cuarteto protagonista, dous matrimonios, veciños, que bueno, pues, que se xuntan para contarse as súas cousas, son veciños, e, bueno, pois eso. A premisa é que a un deles lle molesta o ruido que fan os de arriba cando teñen relacións. E a partir de aí, bueno, a ver, o cuarteto protagonista é de nivel. Javier Cámara e Alberto San Juan son eles, Griselda Siciliani, que é a argentina protagonista de Envidiosa, que é unha serie que a mí me encanta, e Belén Cuesta, que tamén me cae moi ben, pois son elas. Vale, pois desta película de sentimental se vai estrear xa un remake americano. Que me dices? Sí, che digo, dirixido e protagonizado por Olivia Wilde, aquela señorita que saliu de House. E que ahora se lle dá por dirixir. Sí, non é a primeira. Se lle dá por firmar, o de dirixir sí. Ainda está por demostrar. Efectivamente. Se lle dá por firmar como directora. Bueno, pois elas son a propia Olivia Wilde e Penélope Cruz. Digo Penélope xa a propósito, Non te gusta moito? Non. Me parece o peor que se viu nunca nunha pantalla. Non. Sí, é moi apocalíptico. Sí. É moi apocalíptico. Peor incluso que Ana Morgade. Bueno, outro, non me toques a Ana Morgade, No, tranquilo que non a toco. Non me toques a Ana Morgade. Tranquilo que non a A toco. defendo. Pois é unha das que sale en Vida Perra, que acabamos de falar. Bueno, pues, peor para... Facendo o ridículo máis espantoso. Bueno, o que soi facer, en todos os sentidos. Vale, pois neste remake, que lle poñen o título de The Invite, a invitación, elas, xa digo, son Olivia Wilde e Penélope Cruz, e eles son Seth Rogen, protagonista de estudio, bueno, unha serie moi divertida, ademais de comedia, mira, esta sí moi recomendable, deste pasado ano, e Edward Norton. Venido a menos. Venido a menos, pero sigue sendo un dos mellores actores da súa xeración cando se pon. Estou de acordo. Así O que pasa que non se pon. No, aparte, bueno, tamén é que tivo problemas de cancelación e cousas destas. Eso non o sabía, ves? Sí, de que ten un carácter un pouco divo, polo visto, nos rodaxes, pero bueno, parece que baixa a terra de vez en cando o señor Norton, espero que demostre pois o gran actor. A mí me parece un actor tremendo. Sí. Pois, bueno, a película foi presentada agora no Festival de Sundance, a produtora A24 comprou os dereitos de distribución, chega, pois, aquí se estrea, creo que en junio en Estados Unidos, o sea que en julio no verán a teremos por aquí. E a ti original te gustou? A mí original sí me gustou bastante máis que esta nova de Ses Guy, que era, por eso falamos de todo isto, que se titula 53 domingos, e tamén pois un reducido número de personaxes, neste caso, 3 irmáns, que é a muller de un deles, do máis novo, que teñen que facer unha xuntanza para decidir que fan co seu pai. O seu pai pois xa é maior, un octogenario que padece demencia, e bueno, pois para decidir se o internan ou vive con eles, bueno, esas cousas que poden pasar en calquer familia, non? Cando os nosos progenitores pois se fan maiores. Nós xa veremos a ver se chegamos aló. Se non nos tiran por aí por unha cuneta. Ou nos olvidan nunha gasolineira, que todo pode ser. Xa se sabe, cría corvos. Bueno, pois outra vez, de novo, Ses Guy conta cun reparto de excepción. De novo, Javier Cámara, é o irmán pequeno, digamos, o protagonista. Alexandra Jiménez é a súa muller, digamos, a narradora da historia, que ademais rompe a cuarta parede e se dirixe á cámara. E logo, a irmán mediana é Carmen Machi, e o irmán maior,
que temos que creernos que Javier Gutiérrez é maior que Javier Cámara. E que Carmen Machi. Efectivamente, temos que creérnoslo, pero bueno, cada un, pois, tamén, el, Gutiérrez, pois, está casado con unha multimillonaria, fai vida de rico, vivindo nunha gran mansión e tal, pero a verdade é que é un pelele, que se limita a ser o chofer do seu sogro e o yes man da súa muller, o sea, o chico dos recados da súa muller, non? Pero, oye, quen non quere ter ese ritmo de vida? Sí, sí, a claro. todo Filispín, que Sí, diría sí, un ¿no? ferrolano. Bueno, perdón. Pois esta tamén é bastante moi teatral, non? Prácticamente nun único escenario na casa. O mellor que se pode hacer esta película é que está ben interpretada, que é cortiña, porque son 78 minutos, nada máis, contando títulos de crédito, pero, claro, eso non chega para facer unha boa película. Pasas o rato porque é corta, pero non chegas nin a empatizar, nin a identificarte cos personaxes. E mira que é sinxelo, porque, sobre todo, pois, para os españois, non? Evidentemente, claro, igual un americano, pues, vendo a estes tres irmáns españoles, dirá, pero estes que son tontos. cada país ten a súa idiosincrasia, non? Entón, pues, a min parece unha película, como película, en xeral, a deixo en frouxiña. Que se pode ver? Pois sí, pero non lle falta ese punto de forza. Carmen Machi está, como sempre, pasada de rosca. Non digo que sea mala actriz, que non o é en absoluto, pero hai que dirixila moi ben, porque ten moita tendencia a pasarse de voltas. Javier Gutiérrez fai de Javier Gutiérrez e Cámara fai de Cámara. Últimamente, dende Rapa, Cámara parece que se está especializando en papeles de borde. Mira que é un tío que sempre cae ben, non? Pero incluso que facendo de borde, como ten cara de tan boa persoa, pois ata te identificas, digamos que sería co que máis te identificas, non? Bueno, unha película frouxiña que se pode ver, pero non ten maior enjundia, non lle falta chicha. Aínda así, é bastante mellor que outra comedia, xa que hoxe estamos de comedias e de españolas, que tamén de recente estrea, que leva por título Coartadas. Bueno, unha premisa orixinal, que podría dar moito xogo, como é a de, bueno, pues unha empresa clandestina que se dedica a proporcionar coartadas, pois para ti lle queres ser infiel a tua muller, nós te proporcionamos unha coartada. Ou ti queres irte de vacacións sin que se entere a tua parienta? Pois o mismo. Te montamos un viaxe de negocios. Bueno, se dedican a eso, non? A proporcionarte coartadas para que ti podas dar rienda suelta aos teus instintos altos e baixos, cada un. Bueno, protagonizada por Jaime Lorente, no que pasa é peor actor. Río na Casa de Papel, pois estaba moi ben, pero vamos, imos deixalo aí. Sí, vale. a mí non acaba de tamén. Con todo cariño, eu digo con todo cariño, eu non acabo de velo. Pero logo, non sei se te gusta o seu partener na comedia. Ti eres dos de pro ou os de contra Leo Harlem? A ver, eu recoñezo que ao principio, cando coñecín, non sei, 10, 12, 15 anos a Leo Harlem, me caiu gordo. Pero cos anos lle teño aprecio, porque, a ver, na súa faceta de actor, pois fai de Leo Harlem. Está claro, non é un actor de método, non estamos falando de Marlon Brando, precisamente. Bueno, aquí, nesta película, é o cliente que, como é unha comedia de enredo, pois resulta que é o pai da muller que lle gusta a Jaime Lorente. Vale. Bueno. Entón, a ver, eu creo que é inevitable sentir certa simpatía por Harlem, non? A ver, un home que además sin pretensións, que
na súa vida hasta era carniceiro, me parece, ou panadeiro, ata os 40 e pico anos, que, bueno, un bon día empezou a facer un monólogo a Valladolid, a cousa se saliu de madre, e mira onde está ahora. Bueno, porque é un tío simpático, además Claro. É un tío campechano, é un tío que va de cara, como dices ti, ¿no? É o cuñado español, por excelencia. Sí. E bueno, é moita honra se lle vai ben. Sí. E cae ben. Sí, la verdade que sí. Bueno, pois, eso, Jaime Lorente... Adriana Torrevejano, creo. Que é unha actriz, unha muller que tamén sempre fai o mismo, pero que tamén cae ben. A min polo menos sempre me cae ben. Xa nin me planteo se é boa actriz ou mala actriz. Me inclino a pensar que é boa actriz. O que pasa é que, claro, tamén se está un pouco estereotipando neste tipo de papeles que non teñen pero o maior cine español trascendencia. dá para máis papéis. As historias, decías antes que se tende Sí, moito a sí. comedieta. Non, dá para máis entre comedieta e cine de género que tamén facemos, pero que tamén ás veces te deixa un pouco frío. Non sei eu se hai máis cabida para outro tipo de papéis en España. A velo hailo. É como as meigas. Pero é un raravis, a ver, eso está claro, non? Mira, por exemplo, decías antes ti que bueno, que non comulgas coa simpatía ou coa comedia de Carlos Areces, non? Por exemplo. Non, moito non. En outros tempos, pois, tiñamos a Esteso, Pajares, Antonio Ozores, máis para atrás tiñamos a Pepe Isbert, bueno... Caramba, a ver, estás mencionando a Pepe, sobre todo Pepe Isbert, que eu vexo outra referencia Sí, bueno. totalmente, non sei. E acaso non era un actor que facía sempre o mesmo? Sí, Tamén? perfectamente. Pues Pero o mismo que fai Carlos Areces. É o mismo que fai Robert De Niro, que sempre fai o mesmo. Bueno, últimamente sí. E Pacino. Últimamente Pero, sí. pero as distancias son grandes. Sí, son siderales, pero bueno. Acabas de decir siderais. É como ir a Misión Artemis 2 e volver. Pois o mismo. A ver, non sei. Pero bueno. No, pero, home, sí hai sitio en España para outras cousas. Quer decir, se ofrecen papéis, mira, non sei. Non sei se coñeces unha película que se chama La higuera de los bastardos. No. Unha película de 2017. No, pero o nome me gusta, me parece suxerente. No, me parece suxerente. É unha tragicomedia negra dirixida por Ana Murugarren, o sea que, bueno, unha produción vasca, non? Que, bueno, esta película ten tamén unha trama moi sinxela. Sí, é un falangista que atormentado polos seus crimes durante a Guerra Civil, pois un bo día decide desertar e dedicarse o resto da súa vida a cuidar dunha figueira. Sí, xa sei cal é. Estar ali sentado e van pasando os anos hasta que se fai famoso. Bueno, pois Carlos Areces interpreta o coprotagonista, que tamén cosano é un veciño que lle vai tocando as narices desde que comeza ata que acaba a película prácticamente. Ollo, que fai un papelón, porque además fai un papel, mira, que deste tipo de personaxes que soi a ver nas películas de folk horror, que esta non é, pero ese tipo de tipo rural, aldeano, gañán, pero mal, que ten o demo dentro, non? Que único que pensa en fastidiar os demais. De inteligencia moi limitada. Bueno, pues a verdade é que Carlos Areces aí o borda. É un papel totalmente, un rexistro totalmente distinto ao que soe facer, non? Por poñer un exemplo, a ver, Paco Martínez Soria, eu creo que nunca vin a Paco Martínez Soria facendo un papel dramático. De villano, non? Creo, igual ten algunha película, vale, investigarémolo. Eu non lembro, non? Pero eu non lembro ver nunca a Paco Martínez Soria facendo outro papel que non fora o de La ciudad no es para mí. Sí. O turismo é un gran invento. Efectivamente. Alfredo Landa, que tamén gran comediante, el landismo, todo eso, pero, sin embargo, sí demostrou co paso do tempo que podería facer outro tipo de papéis. E como demostrou? Efectivamente. O sea que, pois son, ao fin e ao cabo son actores, ¿no? Pero claro, unha vez que xa te estás especializado nun certo nicho, sair de aí os produtores pensan... Digo, creo que hai máis vida aparte dun solo papel, pero non sei se hai produtos
e hai ideas e hai propostas por parte da industria para eso. Unha proposta curiosa, tamén española, de recente estrea, e que me gustou, é Z, a tan cacareada película de acción. Gustoute, sí, a teño pendente. Gustoume. Bueno, pois unha película de acción á española que non ten nada que envidiar a moitas producións americanas, incluso a nivel de presuposto. A película luce. Na miña casa, que son defensores do cine español, deixoulles así un pouco frío. No, bueno, a ver. Entón me asustou, dixen, eu que quería vela. 2 horas e cuarto, entonces. pero moi entretidas. Sí, sí. A min me entretuvo. Unha película, ademais, rodada en varias localizacións, Brasil, o sea, Galicia, Brasil, Estonia, me parece, non me acordo xa, pero 3 ou 4 localizacións internacionais, non? No que, bueno, a típica historia de un axente encuberto da CIA, neste caso, da CIA española. Do CNI. Efectivamente, é a CIA española. Vale. Pois que ten que volver á actividade porque o reclaman os superiores para cumprir unha última misión, que xa sabemos que non vai ser a última. Bueno, claro, como sempre. Bueno, pois, oye, unha trama ben construída, bueno, é que tamén se beneficia de un... É que non é o malo, tampouco é o bo, pero non é malo, non é o malo. Bueno, hai que ver a película, pero se sale Luis Zaera. Iba a te preguntar porque sei que sae. E Nora Navas tamén. Sae e se sae. Sí? Sí. A verdade é que, bueno, a coleta que leva ademais ten vida propia. Eso vin. Esa é unha escena que sale con Nora Navas con peluca, por certo. Sí. Bueno, pois é un thriller a española que, a ver, non me gusta nada decir esta frase, pero para entendernos, é un thriller a española que non parece español. Bueno, pues a mí me da esperanzas eso, que digas eso. Entonces, bueno, pues habrá que ver ese certa. Sí, a verdade, mira, eu teño a pendente. Pois poñedevos con ela porque paga a pena. Mario Casas, home, digamos que é o menos bo da película. Non está mal, igual que tamén na que estuvo nominado ao Goya, a do ano pasado, da de Moi Lejos, esta que interpretaba un ultra arrepentido que deixa entonces a súa cidade e vaise buscar a vida a Londres ou a Irlanda, xa non me acordo onde era, bueno, e a encontrarse un pouco a sí mesmo. Bueno, unha película que non estaba mal tampouco, a verdade, papeles ademais nos que todo o peso recae del. Non o fai mal, a ver, co tempo, pois evidentemente vai millorando, non? Pero lle falta todavía ter... É que non... sigue sendo un pouco soso, lle falta máis carisma, máis forza interpretativa. A mí era o que eu lle achaco a Mario Casas. Non o fai mal. Lle falta ese fondo, claro, esa forza. Sí, a palabra esa, non sei cal é exactamente, pero ese alma. Le falta ese alma que eu non lle acabo de ver. Carisma, é a palabra que é un rapaz que anda encima, bueno, pues é un galán. A mí lembra moito o porte, non a elegancia, pero o porte que tiña Arturo Fernández, non a elegancia de Arturo Fernández, pero si é o galán español para o público, sobre todo femenino, sí. Espero que non acabe como Arturito. No, pero Arturo Fernández era un galán e era un... Evidentemente. E velo en directo a mí me impresionou unha vez que vin... Sí, a ver, que era un actorazo. Era un actorazo. Ainda que facía sempre de Arturo Fernández. Que sí, pero aparte tiña un porte, unha clase, unha elegancia. Sí, eso é innegable. E unha personalidade que non transmiten moitos actores xoves de hoxe. Claro. E Casas, vexo que teñe esa presencia física, pero lle falta aínda ese alma que todavía non sabe transmitir, e me parece que ten... A ver, está un pouco na mesma liga, o que pasa que non é... Creo que ten potencial. Sí, potencial, claro, que está un pouco na mesma liga destes que non acaban de convertirse en grandes estrelas, que, bueno, teñen fama de guaperas, héroes de acción, pues como o do Capitán América, como se chama? Chris Evans, sempre os confundo. Eses que están aí un pouco a medio camiño. A eses dous lles falta ser ¿cómo se llama? Ahora me sale Iron Man. Bueno, ahora me sale el nombre de Robert Downey Jr. Les falta esa presencia, esa
personalidade que ten Bueno, pero Robert Downey Jr. xoga noutra liga. Bueno, pero precisamente, pero ele si transmite, aínda que no seu peor traballo, vai transmitir máis que os outros. Sí, sin duda. Pois eu che digo. Ainda cando rodaba totalmente colocado nos 90. Exactamente, e aí a Mario Casas eu lle vexo que ainda non ten esa No. presencia, ese alma, que sabes? Non sei se chamarlo carisma. A mí me parece que, bueno, pero bueno. Bueno, nos vamos porque nos quedan Vamos cosas. que nos vamos. Nos quedan cosas. Nos poden quedar hasta mañán, nos poden quedar. O deixamos así a semana que ven, deixamos Eso. os deberes pendentes, te Hoxe parece? foi monográfico español, un pouco de todo. No, e hai que telo, Cine de acción, comedias, os clásicos. Lle damos unha oportunidade entón a Z. Sí. E algunha das que diseche? A vida perra non? Eu diría que non. E as outras dúas, pois mira, coartadas se queredes pasar un rato ou sodes fans de... Se sodes fans da Torrevejano, veña, sí. O de Leo Harlem, por que non? Ou de Leo Harlem. 53 domingos, pois... porque é cortiña e ten un reparto estelar tamén. Polo demais... Bueno, pois vamos a ver se aproveitamos, sacamos algo bo deso. Iba a decir no nome do rock and roll, no nome do cine. De rock and roll falaremos. As crónicas cínicas. De rock and roll falaremos os xoves. Gracias, Fernando. Unha aperta.